Nunha competición de natación, cada nadador nada por unha... Por unha que? Por unha calle. Por unha rúa. Por unha pista. Pois non, en galego cada nadador nada por unha... Estaxe. Porque estaxe é cada unha das divisións dunha piscina. Ou tamén dunha pista de atletismo, por que non? Gañou a carreira o nadador da estaxe número 3. Dígocho eu.